most effectual top cat, whose intellectual close friends get to call him TC, providing it's with dignity. Miau. Buenos días, queridos oyentes de Espacio. Que tal el puente? Pareza mentira ou non, as voces que estamos a escoitar pertencen aos usuarios de Aspace Coruña, persoas con parálise cerebral que teñen claro que non hai impedimentos para quen de verdade quere facer algo. Esta iniciativa que naceu aí polo mes de febreiro, comenzámola pois para dar a conocer ao resto da asociación o que facíamos no taller, as noticias importantes, para contar historias. Ao final creceu e resultou que saliu un programa semanal divertido, creo, con moito éxito. A Radio dos Gatos é tan só unha das iniciativas que se desenvolven neste centro, onde 106 usuarios con parálise cerebral reciben servizos para a súa recuperación e para o fomento das súas capacidades. Cada venres en Aspace Coruña reúnense 6 usuarios na sala de emisións para entrar en antena. Trátase da Radio dos Gatos, unha orixinal iniciativa que está a lograr grandes éxitos e avances. Comenzamos emitindo para o centro por megafonía e despois colgamos o programa no Facebook da Aspace, que o pode ver todo o mundo. Dende a semana pasada, o alcalde de Sada ofreceunos un espacio na web do Concello, polo que tamén estamos colgados na web do Concello, xa nos pode escoitar todo o país. A día de hoxe, a Radio dos Gatos xa emitiu, a través da megafonía do centro, máis dunha vintena de programas, que contan con variados contidos elixidos polos propios usuarios. Moitas veces miramos no periódico, xa é unha noticia importante. Aquí a dirección do centro moitas veces nos comunica algunha noticia que sea importante, que se poida comunicar, vamos. Entonces nós, a través da megafonía do centro, emitimos o programa e decímola, non? Temos unhas seccións definidas cada semana, un comenzo, cumpleanos, o menú do día aquí no centro, acontecimentos importantes, noticias, deportes, cine, que é unha sección nova. Vamos aumentando a pouquiños o que se nos ocorre. Comenzamos cun programa de 5 minutos e xa dura casi 15. E como non, para realizar un traballo ben feito é preciso ter unha boa organización. Chegamos ao lunes aquí ao taller e o primeiro que facemos é poñernos a redactar o programa entre todos os compañeiros. E a verdad que casi nos ocupa toda a semana. Hai algúns contidos que hai que deixalos para máis adiante porque son de última hora, pero o luns facemos o esquema xeral, eles redactan todo, o miércoles rematamos o que queda pendiente, solemos gravar o programa antes para ver como queda, e o viernes salimos en antena. A mí a verdad que sempre me gustaron os medios de comunicación. A verdad que é unha satisfacción poder facer un programa de radio desde unha asociación como Aspace, non? Aínda que naceu discretamente para ser emitida no centro, agora a súa fama xa acada a niveis nacionais. En setembro foi galardoada co Premio Romper Barreiras 2011, un recoñecemento que supuxo un antes e un despois para os rapaces deste obradoiro. Premio nacional para novos proxectos con novas tecnoloxías que facilitan a vida a persoas con discapacidade. Nos presentámonos en maio, peleamos moito, fomos a moitos medios, buscamos votos, por fin en agosto conseguimos gañar, fomos a recollelo o mes pasado, estamos encantados. A verdad que cando nos dixeron que ganáramos aquí o premio, bueno, montamos unha festa, andábamos todos por aí gritando que bien, que ganamos el premio, sabes, fixonos a verdad que nos fixo moita ilusión, moita ilusión. Mais a Radio dos Gatos non é nin moito menos o único proxecto que desenvolve Aspace Coruña. Nada máis entrar no centro atopámonos con Eliseo e Pablo,
dous usuarios que pertencen ao programa de axuste persoal. Este programa de axuste personal, levamos 6 anos con desenvolvendo este programa. O que aquí se pretende é que, a pesar das nosas dificultades físicas, nos acerquemos o máis posible dentro do mundo laboral. Para iso, un grupo de usuarios de Aspace Coruña son os que atenden a recepción do centro, realizando así múltiples tarefas. O noso traballo consiste en recoller as chamadas de quen chama, pasarlas ao departamento, ben a predirección, secretaría, enfermería, etcétera, etcétera, etcétera. E despois atender as visitas que veñen por aquí e chamar aos distintos departamentos para avisar. Pues cogemos el teléfono, cogemos llamadas y las apuntamos en el ordenador, luego estamos pendientes de que vengan familias, a buscar pañales, a buscar cosas de... bueno, lo que necesitan realmente. Si alguien se pone enfermo también lo notificamos arriba y todo lo necesario. E para ensinarlle a estes rapaces a realizar as labores de recepción, desenvolvéronse previamente unhas sesións formativas. Hicimos un entrenamiento con ellos. Estuvimos bastante tiempo porque la mecánica sí que la cogieron bastante rápido, pero lo que es cuando surgen imprevistos o cuando surgen alguna incidencia, pues ahí la capacidad de reacción de ellos o de improvisación hubo que entrenarla bastante. Pues cuando pasan una llamada y por ejemplo la persona que le pasa la llamada no está en ese momento, pues tuvieron que aprender qué hacer en esos casos. Yo llevo un año, pero yo empecé con recepción hace un año, pero sí, tuvieron que andar haciendo cursos, yo tuve que hacer prácticas para coger el teléfono y practicar cosas. Hombre, son chicos que ya llevan aquí en el centro tiempo, que los conocemos y un poco atendiendo un poco a su capacidad, sus habilidades sociales, sobre todo, su capacidad a nivel intelectual, que tengan lenguaje oral, también es importante. Están en pareja siempre y se intenta que esté una persona más hábil, con algo un poco que esté en proceso de aprendizaje. A través de iniciativas como o Programa de Axuste Persoal ou o Obradoiro da Radio dos Gatos, as persoas con parálise cerebral poden desenvolver as súas habilidades e demostrar a súa valía. Principalmente yo creo que el tema de sentirse útiles, de sentirse unos miembros útiles y que sean valorados. No es un trabajo, no es un trabajo remunerado, pero sí que están haciendo una labor que se acerca un poco a la responsabilidad. Ellos se sienten como personas que son valoradas. Un poco por toda la asociación, tanto por los trabajadores como por las familias. E como non, a sensación de ser capaces fai que os usuarios de Aspace se sintan cada día máis e máis satisfeitos. Non me importa o nivel ou a minusvalía que tiña, senón a persona en si é o que interesa. Desde logo, iso é no que se preocupa a Aspace, o discapacitado ou a persona que ten un discapacitado sexa o máis independiente posible, pero tamén darlle a oportunidade que se sinta realizada. É desde logo que o estamos conseguindo. Yo me siento muy orgulloso, me siento muy bien, estoy contento aquí y perfecto. Porque aquí o que interesa é a persona, non é o problema que teña en si, o que interesa é a persona en si.